A Comisión de Patrimonio informou favorablemente a modificación do proxecto da fachada marítima de Noia. Ao visto bo da Dirección Xeral supón o pulo definitivo desta actuación, que podería sair a contratación nos próximos meses. Finalmente instalarase unha estrutura boada sobre o malecón, con anclaxes metálicos sobre o actual muro. Suporá ademais unha mellora da accesibilidade peonil e da circulación rodada. Ao longo desa fachada marítima se poida implantar esa estrutura boada que vai anclada con unha estrutura metálica e con os anclaxes metálicos sobre o muro do malecón, mantense o pretil no mismo sitio e ao mesmo tempo permite a construción dunha rotonda, dun adiantamento do malecón na zona de confluencia da Ponte do Campo de Noia que mellora a accesibilidade tanto a nivel vehículos, porque ese adiantamento permite facer os carrís de circulación máis amplios, permite tamén ampliar a beirarrúa e permite asentar unha beirarrúa tamén no lado contrario, nun punto angosto, nun punto estreito como é a zona frontal, a exposición de automóviles Patiño, veríase ampliado o malecón, veríase mellorada esa conectividade. Pola súa banda, o alcalde mantivo unha xuntanza cos responsables de Portos de Galicia encargados de executar un treito da obra entre o Peirao do Marqués e o Malecón de Gasset. Para evitar problemas con patrimonio, trasladáronlle os detalles do proxecto modificado por Costas, co fin de que adopten as mesmas solucións técnicas e estéticas. Ese mismo criterio trasladamos tamén a Portos de Galicia para que Portos no seu ámbito competencial, que é prácticamente dende a baixada da Costa do Ferrador ata o Muelle do Marqués, utilice a mesma solución que Patrimonio autorizou para Costas, co cual entendemos que tampouco non debería existir ningún problema á hora desa autorización. Nesta xuntanza abordaron tamén a segunda fase da dragaxe da ría, que podería estar en marcha nuns meses. A intención do Executivo é que se realice mediante unha bomba dende terra para evitar a introdución de escavadoras na ría.